É que miña abuela con cataratas lee mellor e Cuidado aí, máis Cibrón. rápido que a ti, meu rei. Pois que se faja un canal de Twitch a túa abuela. Eu pensei que vos erades máis de bar que de cociña. Son de cociña, son muller, home. ¡Hola, vai! Mi madre. Carta blanca, carta blanca. O humor desta muller é superior a de moitas que conozco, Menuda fenómena. Ay. Menuda feromona. A min da OnlyFans, bótanme. Fixísimo, además. Non son nin 15 días. É o OnlyFans, non é o colegio, Davis, ti se fose Bueno. médico para decir esternocleidomastoideo, estabas jodido, ¿Cómo te jodido? Como te jodeu? O ordenador da igual que o cambies, como o cerebro non se pode cambiar, senón xa tiña cambiado. Estamos mirando a ver se lle metemos un ventilador máis. A ver se a temperatura, pero non hai collón. Guau, o día que aprendas a ler máis un animal. Cuidado, ese día fracaso. Levo 3 kills na primeira ronda, saco má ronda, intento ler o chat e ainda por riba criticades, podesme comer os huevos. Eso. Xogar das xe ben. Ler o chat é outra historia. Non tin mal, Eso sei, non hai cura para eso, sinto moito, neniño. Non che prefiro que me pases curar, David, que xa o sabes. Boísima. O puto mando, Metedes ratón polo cu. Si dis que a pilar na boca perdes todo a sanidade.